Entre esta imaxe e esta outra, hai algo menos dun ano. En abril de 2025 poñíase a primeira pedra do futuro novo centro de saúde de Vilagarcía. Agora as obras avanzan a bo ritmo, recuperando o pulso despois da sucesión de temporais que afectaron a súa planificación. Un centro integral de saúde que ten unha calidade arquitectónica espectacular, como acabades de ver, con un diseño singular, un diseño que permitirá ese disfrute da cidadanía, ese ensamblaxe entre o Porto e a cidade que tan ben leva Vilagarcía. En ese sentido, é unha cidade que ten un potencial moi grande e que, por suposto, hai que explotalo. Dende a Xunta explican que o centro de saúde será unha realidade no 2027 e, segundo o conselleiro de Sanidade, a súa carteira de servizos será das mellores de Galicia. Estamos a falar de un novo centro de saúde moderno, un centro de saúde accesible, un centro de saúde sostible, verde, ¿no? Un centro de saúde amplio que sin ninguna vai estar á altura, ¿no?, das necesidades da sanidade do século XXI. Consultas para a medicina familiar e comunitaria, tanto médicos como enfermería, pediatría, fisioterapia, rehabilitación, farmacia, moitas cousas, nutricionista, higienista, odontólogo. Bueno, eu creo que a cartera de servicios deste futuro centro de saúde vai ser, sin ninguna dúbida, das mellores da nosa comunidade autónoma. Destacan no deseño as dúas grandes prazas que se crearán co novo centro de saúde. A principal de 1000 metros cadrados da Avenida da Mariña e será a entrada ao edificio. A outra de 500 ábrese cara a Elpidio Villaverde. Que vai a ser unha realidade o ano que ven e que estamos desexando pois velo dentro de moi pouquiño cheo de profesionais sanitarios e Vilagarcía contando con un centro de saúde moderno. Isto é unha opinión persoal, por suposto, tal que estéticamente a mí me parece que vai a quedar moi ben e moi integrado dentro da cidade, con unha zona moi amplia, ese espacio que vai a dar unha sensación de amplitude. A nivel asistencial, o centro de saúde terá unha superficie construída de máis de 8.000 metros cadrados e contará con 6 áreas no seu interior: adultos, pediatría, fisioterapia, persoal e administración e punto de atención continuada, cada unha con consultas e servizos diferenciados.